Os povos que perden as súas lendas están condenados a morrer de frío. Os homes que anulan a súa fantasía matan ao rapaz que levan dentro. Hai lugares que son auténticos depósitos de lendas e fantasía. Lugares que son o limiar de Camelot, do país de nunca xamais. Lugares onde os elfos recollen castañas no outono e as meigas e fadas fan competicións de maxia. Lugares onde as últimas vaguas de un rei poden encher de burbullas todas as augas dun val. Pero, ás veces, non abonda con saber onde están as portas de todos eses lugares. Porque, ao medrarnos, en parte viramos torpes. E xa non cremos que podemos cruzar ao outro lado do espello, como fixo Alicia. Ou non se nos ocorre ningún nome para a emperatriz infantil, como fixera Bastián. Hoxe, sen embargo, os astros son propicios e sabemos onde está a porta. E esta entrada que tes nas túas mans contén a chave. Bonita e extraña, verdade? Semella un sinxelo papel de cores, pero, en verdade, é unha das follas da árbore da imaginación. Que onde está a pechadura? Que xa cho dixen, no fallado, no que fuches acantoando a túa imaginación. Boas noites e benvidos ao Festival Vía 14 de Verín. Esta edición é moi especial, igual que o ano que estamos vivindo. Por eso, en primeiro lugar, tendo equipo, queremos darvos as gracias a todos vos por estar aquí unha gala máis acompañándonos nesta gran aventura. Un aplauso. O FIC Vía 14 conta con 4 categorías na sección oficial. Outra mirada, adicada ao Antroido, entendendo este termo no seu sentido máis amplio. Recolle curtas que desafían as regras cinematográficas, que xogan coa linguaxe. Esta é a categoría máis libre do festival, porque, como no Antroido, todo pode pasar. Horizonte é a categoría que incide na idea dunha liña imaginaria que con gran violencia emocional e simbólica sirve a metáfora da migración. Tamén como a liña que separa o aquí do aló, o agora e do que virá. A Raya acolle curtas de cineastas lusos e galegos, porque algúns dos mellores filmes do mundo son feitos ás beiras dun río pequeno e silencioso, onde dado a singularidade do territorio do Val do Támega, dividido por a Raya, aconteceron feitos que marcaron tanto a nosa historia como a súa. Por último, a categoría nova, que se proxectará esta noite, na que se recollen filmes contemporáneos, obras de autor, obras que non se rixen por os formatos industriais obsoletos. Ademais disto, ao largo de toda a semana, poderedes desfrutar de moitas actividades paralelas, entre elas Entroidar, unha documental gravada nas entrañas do Entroido de Laza, Macorinas, unha mirada de migración femenina en Cuba, ou o festival convidado Playdoc, unha escolma do mellor documental a nivel mundial. O homenaxe a Luis Taera, música con Nova Era e outras moitas máis actividades que poderedes encontrar tanto nas nosas redes sociais como na páxina web. Isto é todo. Agora deixo vos con Emilia Somoza, coordinadora xeral do Festival e Concelleiro de Cultura. Gustaríame darvos unha vez máis as grazas, porque isto, sen todos vós, non sería posible. Que comece a aventura.
Boas tardes, donas e cabaleiros. Benvidos á quinta edición do Festival Internacional de Curtas Vía 14 de Verín. Fai 5 anos comezamos a dar forma a este festival. Estaba moi claro por que e para que se quería facer. Os motivos dos organizadores coincidían cas intencións que tiñamos no grupo de goberno. Estábamos apostando forte pola cultura, xa que atopamos un Verín totalmente morto nese sentido. E desde que pisamos o Concello, a nosa preocupación foi a cultura e humanizar o pobo dentro das nosas posibilidades. Por iso, o FIC foi unha gran axuda nese propósito. A idea de sacar a Verín do seu ostracismo era fundamental. Dese modo, abríamos unha sinxela porta que nos daría a coñecer. Pero o mundo entrou por esa porta. Decenas de países, xentes de distintas condicións, razas e culturas entraron por as portas do entroido, da emigración e da fronteira, piares do noso pequeno festival, dándonos a oportunidade de coñecer os seus modos de vida, as súas costumes e as súas linguas. Deste modo, ca participación destas curtas no FIC, o nome de Verín entra a formar parte nos seus créditos e viaxará con elas a cantos festivales e certames as leven os seus creadores. O resultado das curtas premiadas, que tanto medo ten o público, foi, en verdad, dun criterio totalmente satisfactorio, xa que tamén esas curtas premiadas aquí foron nomeadas e premiadas en festivais de renome, e incluso levando Goyas, como no caso de Matria, que levou Goya a mellor curta de ficción, ou Momaquia a mellor curta de animación. Os artistas locais tamén teñen aquí a súa cabida, elaboran os premios que acompañarán a cada curta alá donde quere que a leven. A xuventude entra desde o voluntariado de cheo no mundo do audiovisual e da comunicación. Estou ben segura que dentro de pouco veremos os seus nomes lucir en neóns glamurosos, como este ano luce a nosa Rúa Maior convertida no Paseo da Fama cas súas estrelas. Estes despertares paseniños, pero constantes, que xorden ao redor do FIC, mostran que paga a pena este esforzo. A idea para esta quinta edición era facela grande e cercana. Queríamos chegar á maior parte do público. De aí o cambio da data. Contaríamos co calor e calor natural do verán, frente ao frío e á oscuridade do inverno, que tanta pereza nos dá. Habería concertos, actividades ao aire libre, pero o 2020 veu cas súas propias propostas. Mas aí que estamos, fiéis á cita e cargados con moitas ganas e máis ilusión, porque este ano o reto tamén é moito máis grande. E só me queda decirlles que, para a súa tranquilidade, que cumprimos con todas as necesidades do protocolo de seguridade, a limpeza, a desinfección, a distancia social. Moitas gracias a cantos e cantas fan posible este festival e a vostedes pola súa atención e a súa presencia. Solamente pedirlles que veñan aquí, que o disfruten e que o vayan contando. Moitas gracias, boas tardes e ata ser esta edición. Gracias. A continuación, como comentaba antes, proxectaránse as curtas recollidas dentro de Nova 1. Lago dos Nenos, Souvenir, A Life e Delfín. Os recordos, a infancia, os lobos e os piratas son algúns dos temas. Agardamos que o desfrutedes.